Que aí se sentamos, Xa nos atoparemos, desgraciados! Menos mal que teño memoria fotográfica e non se me esquece unha cara. Esta noite non volve marchar ninguén máis sen pagar. Ai, que o pariu. Boas noites. Desculpe vostede que o esperte. Boas noites. Desculpas aceptado. Ai, que máis tan frías? Tes ti vergonza, dormindo no posto de traballo. Que di, muller? Ainda por riba pechando a porta para dormir ben a gusto. Pecheina para facer o inventario. Pinocho. É que eu, cando me concentro moito, parece que durmo, pero non. Vostede desculpe. Agora doume de conta porque tiveches que cerrar para inventariar, claro. Desculpas aceptadas. Estou sendo irónica. A ti pareceche que 5 euros é a recadación dunha noite? Que pasa, que houve barra libre? É que me fixeron unha manobra de distracción. Tíñano todo ben planeado. Isto acabouse. Iso mesmo dixo eu. Non van volver facer da súa, non o... Mira, non me tome o pelo. Xa che digo que se acabou. Agora vas dormir todo o tempo que ti queiras. Que a indemnización por despedimento imprecedente non che é barata. Intimidación física co agravante da nocturnidade. Fixáchela boa. Ti os teus dereitos sábelos moi ben.